van os mariñeros pro mar. Non te aflixas, Marusiña, porque cada noite o claro luar regresará. Que si volverán, que non volverán, dinas horas unha tras outra, en o corazón de non suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, dinas horas unha tras outra, en o corazón de non suspirar o latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que viran asiña. Vense brancas ala non se voan, tres gavotas nun outeiro. Marusiña, lonxe a lanchas están, dos mariñeiros do seito. Que si volverán, que non volverán, dinas horas unha tras outra, pero o corazón de los suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, dinas horas unha tras outra, pero o corazón de los suspirar o latido solo compás. Hoxe tardaron as lanchas, non chores máis, Marusiña. Pensa que foron moi lonxe e volverán, pensa que viran asiña. Que si volverán, que non volverán, dinas horas unha tras outra, en o corazón de non suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, dinas horas unha tras outra, en o corazón de non suspirar o latido solo compás. Que si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán, que si volverán, que non volverán. Os de ontes e os que non son de ontes. Pasado día 10 de decembro, na librería de Santo Combo tamén asistía a presentación de Os Cómoros da Vida de José Antonio Andrade, que está aquí ao meu lado. E en Santo Combo no coloque final, pois despois unha definición da palabra cómoros, que hoxe volvo a definir como os límites dun terreo ou extremos ou arroz. É dicir, que eu cando quise buscar se era alguna figura literaria, pero non aparece. Así que vamos a ver, o título si son os cómoros da vida, poden ser, serán os límites que che pon a vida ou a escribir ou algo así, entendo así. Bueno, nesa mesa, pois, aparte de que estaban Miguel Anxo Fredán Bello, a máis o autor, tamén estaba na mesa facendo a presentación a amiga, pois, Natalia Lema Otero. No caso do libro que imos a presentar agora, pois, un diario é como unha viaxe que estamos a facer, ou o camiño que estamos a percorrer. Nesta viaxe o autor do libro nos describe nas páxinas 26 e 27
do citado libro A viaxe que fixa a parroquia de Santo Ourente, en Tins. Esta parroquia, como ben a define o profesor e historiador Juan José Mariño Reino, un seu libro San Ourente de Tins, estudo dunha parroquia rural, editorial Todos os Outros, di o seguinte: a parroquia de Santo Ourente de Intins atópase ao noroeste do concello de Outes, lindando polo norte e oriente co concello de Negreira, polo sur coas parroquias de Cando e Santa María de Intins, e polo oeste coas de San Pedro de Outes e Matasuelo, así como o concello de Mazaricos na parte setentrional do Poñente. Como dicía no anterior párrafo, un diario é como unha viaxe que se fai. Ben pode ser unha travesía marítima, como ben describe o lembrado Xosé Agrelo, Pepe Agrelo, máis conhecido como Pepe Agrelo, no seu libro Rumbo ao Maluco, editorial Todos os Outros, onde fala das peripecias do grumete Antón Varela. Outras veces, pois resulta que o famoso diario de Ana Frank, onde nos fala das vicisitudes que tivo que pasar a autora agochada para que os membros da Gestapo non a atoparan e poidera escribir o diario, ata que lle prohibiron escribir cando foi levado a un campo de concentración a Vandesborg e máis adiante a Auschwitz. E agora deixemos con Miguel Ángel Fernandella que vai vos falar. Moitas grazas, Vicente. Pois, moi boa tarde a todas e a todos. É un placer estarmos aquí hoxe neste espazo que eu sabía da súa existencia, nas redes sociais, por comentarios diversos, ULA, librería social e rural, un espazo mixto, un espazo moi interesante. Entón xa o feito de estar aquí e coñecer a Maitane en persoa xa produce, no meu caso, unha satisfacción especial, non? Por tanto, é moi ledo de estar aquí esta tarde. Acompañando a Xosé Antonio Andrade na celebración, que aquí facémolo como nun fogar, nun lar, a lareira. Témolo aí ao lado. Estamos en familia neste lar, unha das primeiras editoras galegas levaba o nome de Lar. E moitas grazas a Vicente Arrexeira polas súas palabras e pola súa amizade, o mesmo que a Ramón Blanco, que acertei no apelido, que coñezo dende hai moitos anos e que está hoxe. Estes cómaros, xa Vicente se referiu á palabra cómaros, eu coido que Antonio Andrade acertou de pleno pondo este título, Os cómaros da vida, a primeira entrega dos seus diarios, diarios concebidos como crónica persoal, mas tamén como crónica literaria. Estamos diante dun xénero literario, o xénero dos diarios. Ti facías mención ao diario de Ana Frank. Hai unha gran tradición de diarios na literatura francesa, na literatura alemán, na literatura italiana, na portuguesa. Están aí os diarios de Miguel Torga, que están publicados en varios tomos. Os diarios de Miguel Torga é unha obra literaria fundamental para coñecer non só o pensamento e a obra, o estilo de Miguel Torga como escritor, senón unha boa parte da historia de Portugal, porque por aí vai pasando como nun filme secuencias da vida do autor, pero tamén da vida do país. E no caso dos cómaros da vida de Antonio, pois tamén se produce ese feito, esa amalgama ou esa fusión entre o persoal, como alguén dixo, crónica
da conciencia ou crónica da existencia, os diarios e o real externo que é o autor, que neste caso, o caso de Antonio Andrade, e aí tamén a utilización do sustantivo cómanos, os accidentes da vida e a realidade tan próxima, no seu caso, dicía, a natureza. Aquí hai, no caso destes diarios, hai unha conciencia ecolóxica, hai unha conciencia da terra, do espazo, por tanto hai unha visión estética e unha visión ética asociadas. Estos son os diarios de Antonio. No dicionario de Isaac Alonso Estradís, ecómaros poden ser aquela parte dun verso de Eduardo Pondal que o teoría lembraba, os verdexantes cómaros. Escribe Pondal un momento dado, os verdexantes cómaros. E despois Aquilino Iglesia Alvariño, no 1947, publica, un poeta da Terra Chá, que seguro que tiña lido a Pondal, evidentemente, publica un libro titulado Cómaros Verdes. Hai certa conexión entre os verdexantes cómaros de Pondal e os cómaros verdes de Aquilino Iglesia Alvariño, un libro moi importante na poesía galega contemporánea. E a Isaac Alonso Estradís define os cómaros como poden ser montículos ou pequenos outeiros, ladeiras semiverticais dunha congostra ou faixas de terra, prados pequenos, que se deixan moitas veces sen cultivar ao redor dunha herdade, dun labradío, ou tamén poden ser, e eu coido que estes son os cómaros verdes de Aquilino Iglesia Alvariño, que tamén son da Terra Chá, os bordos incultos dunha leira nos que se aproveita a erva, na configuración espacial dunha leira. Pero son accidentes do espazo. Entón a metáfora que concibe Antonio titulando os cómaros da vida, pois é, a verdade, que é perfecta. Escapada entre furtiva e domingueira. É o domingo 13 de setembro do 2020. Hai que estar de volta para xantar, que Consuelo, a patroa da casa, non é comensal de menú requente. Pero en ocasións un par de horas dá para moito se o espírito é propenso a deixarse levar polos carreiros da mañá. Sen saber a conto de que, erguín repensando versos de Avilés de Taramancos, esa ansia de luz que se leva dentro. Dende o adro da igrexa de San Campio até onde cheguei, ao cabo dunha hora de camiño, é posible ver a cabeceira oriental da Serra do Barbaz, que tan certeiramente evoca e nos achega á figura do poeta noiés. Fixen un altiño en San Ourente de Intins, rodeado de maceiras, nogais e pexegueiros. Agardei a que do adro fora marchando canta xente asistiu á misa. Esculpo, agora, a silente estructura do alo, e máis aló da súa xeitura o dentado cume do tremuzo. Estou a filmar cos ollos metraxes curtas dunha vida en harmónico equilibrio, onde apenas algún can irrómpese en desafino no concerto da translúcida e cálida mañá. Este é un pequeno fragmento que está este espazo natural que vos coñecedes. É un pequeno fragmento dos cómaros da vida, dos diarios de Xosé Antonio
Andrade. Son 170 páxinas, vou rematando, leva un índice onomástico e un índice toponímico, porque o autor, cando viñamos por aquí, Antonio íame contando case kilómetro a kilómetro non só os nomes dos lugares, sino os desvíos aquí, coñece a terra dun xeito que me lembra a Manuel María, que tiña aquela colaboración titulada Andando a Terra, e Antonio percorreu todos os concellos de Galicia, non? El viña me explicando toda esta terra que nos traía de Santa Comba aquí, non? E todos os camiños. Son 170 páxinas. O índice toponímico, claro, porque hai moito percorrido, hai moito vivenciado no espazo, na terra. E o índice onomástico, pois tamén as persoas coas cais se estableceu contacto, o que son referencias de algún xeito que permiten crear unha constelación de humanidade. Estado de alarma e préstamo psico son 3 capítulos. Este é o primeiro, da ausencia irreparable e a derradeira mudanza. Por tanto, xa os títulos dos capítulos xa nos transmiten que hai un elemento autobiográfico, un elemento próximo ao autor que escreve estes diarios literarios para seren finalmente unha forma de literatura. Non hai, remato, non hai na literatura galega tradición de diarios, están os diarios de Castelao, cando fai a viaxe transeuropea, e pouco máis. E pouco máis, tampouco na literatura galega hai moitas memorias, ou seja, autores que escribisen as súas memorias, como si ocorre en outras literaturas. Por lo tanto, Antonio, con estes diarios que van ter, agardemos, continuidade en futuros libros, en futuras entregas, pois entra de cheo no plano literario a través do xénero do diario. E ademais, faino, citaba eu a Castelao, faino en moitos tramos do percorrido literario, faino en moitas ocasións cun humor finísimo e castelaiano, con esa forma de ver a vida e de ver a realidade, tanto en forma de lampexos dramáticos ou lampexos emocionais, que el sabiamente mistura e que se converten en expresión literaria. Por lo tanto, Antonio, eu xa o digo sempre, que tal vez eu fui un dos primeiros lectores, cando comezamos, e para mí foi unha descoberta. Antonio Andrade, que é un escritor novelista con obras moi importantes, que foron Revalida de Sesto, por exemplo, a novela Revalida de Sesto, que foi reeditada, ou Querida Paula, tamén foi reeditada, neste caso na edición Espiral Maior, ou nas Cortinas do Tempo, en fin, que hai unha obra literaria que o converte, e eu creo que este libro é xa unha peza definitiva que converte nun dos escritores galegos máis importantes do momento literario que vivimos no noso país. Entón, Antonio, esa palabra, perdoade se me estendín, pero... Pois moitas gracias. Moitas gracias, Vicente, que é un home que eu sigo a través das redes, é un auténtico axitador cultural, o mesmo fala da protección ou do fomento dos ancosmeiros, que do envexemento das xentes do agro, que da sanidade pública,
está en todos os fregados. Eu creo que na vida ocorre un pouco eso. A xente comprometida está en todos os fregados. Somos sempre os mesmos, nas mesmas loitas. Moitas gracias, Miguel Anxo, e moitas gracias a vos. Somos poucos, pero somos os mellores. A ver, un ten que ir saltando os cómaros da vida preparado para falar con 40, con 400 e con 4. Porque con calquera desas composicións de xente un aprende moitísimo. Eu estuve aquí hai unha semana, non sei se foi o sábado pasado, que efectivamente presentábase o que me parece que xa é a cuarta entrega de Os Hórreos de Outes. De feito, este libriño que eu levei un exemplar comigo para casa fala dos hórreos de San Pedro, da parroquia de San Pedro, non? E parece ser que os tomos anteriores recollen os de outras parroquias. E presentaba o seu autor, Xoán Mariño Reino, creo que promovido ou financiado en parte polo propio Concello aquí de Outes. Temos con nós ata que non hai moito era Concello de Cultura, pero sigue aí na brecha, que é o importante. Ben, así como Outes para min é unha terra coñecida, bueno, pois eu non son coñecido de Outes, empecemos por aí, que ante todo humildade, non? Poñía un comentario outros días sobre da viaxe que podería facer alguén que vindo de arriba da meseta do Xallas ou incluso de onde vimos nós, de Carballo, pois por onde iba a vir, non? E que tipo de paisaxe se iba a encontrar. E eu dicía ata chegar á igrexa de San Campo, e corrixíame ben, como acabo de facer o Vicente, non, San Campo é un dos santos que está na parte de atrás do altar, pero o patrón é San Ourente. Pero esas cousas curiosas que ocorren, na miña comarca, en Carballo, Coristanco, é máis coñecida esa igrexa como a igrexa de San Campo. Eu non sei se é que é un santo moi milagreiro ou, polo visto, a súa especialidade é curar as doenzas da alma, hai que poñerlle outros sitios, suelen estar na cabeza, e ao mellor é que na parte baixa estamos todos moi zumbaos, entón vimos moito máis aquí. Eu recordo desde pequeno de vir con meu pai á igrexa de San Campo, e o propio santo, se reparades, ten unha nariz aguieña, e meu pai era un home moi dado a poñerlle alcumes a todo María Santísima. Entón, nós tiñamos un veciño que tiña unha taberna xa morreu de anos, de feito era máis velho que meu pai, que tamén tiña esa nariz aguileña, e entón meu pai buscoulle enseguida un parecido co santo e chamaballe San Campo. A don Rafael, que era o que tiña ali a única tenda da aldea, e chamaballe San Campo. Bueno, chamaballe en privado, claro, diante de non. Pero que no verán viñan meus sobrinhos que naceron en Francia e falan unha mestura moi rara entre o galego, o francés, o castelán do pai, porque é de Granada, imaginádanos. E como lle oín escoitar, como lle escoitaban a seu avó, o de San Campio, eles tomaban como unha cousa normal. Entón se iban á taberna a buscar un helado ou un bote de Coca-Cola e dicen, San Campio, pois unha Coca-Cola. Pois é o que dá a mirada así con cara circunspecta. Bueno, eu decía, porque como somos poucos, eu parece que é convinte variar a estrutura de calquera intervención oral. Entón, eu efectivamente son un descoñecido aquí, pero esta comarca, en xeral, parece que toda a ría de Noia Muro eu levo de alguma maneira dentro, non só porque a pisei durante moitos anos, sino porque tamén tuve relacións con esta comarca de todo tipo. Os cómaros da vida trouxeronme tamén por aquí en moitas ocasións. As primeiras, desde logo, foron no 4L de meu pai e a miña nai foron inmigrantes en Francia, enviou uns 27 anos, e as primeiras veces que viñeron de vacacións, meu pai tiña un coche, un 4L, que daquela era un coche novo, duroulle non sei cantos anos, hasta que llegaron as portas,
E as primeiras veces que viñamos á praia, que nos levou á praia, foi por aquí. Foi por aquí, pola zona de Noia, Muros, etc. Despois, cando xa era mociño, tiña un amigo meu que era comercial de unha fábrica de aluminios e viña polos telleriños de aluminios que xa empezaba a ver por esta zona sustituindo o ferro. E un gran que estaba de ocasións, ele traballaba, e dixen, oye, por que non ves algúns días comigo e tal? Parece unha boa idea. E recordo perfectamente, era a primeira vez que viña a Ponte Nafonso. E non había, fijados se hai anos, non había ainda a Ponte Nova, había que pasar por atrás. Entón, cando íbamos deste lado, hacia Ponte Nafonso, e chegamos aquele altiño deixando a ría a nosa dereita, víase perfectamente a ponte, porque non había eucaliptos, non había vegetación de ningún tipo por diante. Vías toda a brañeira propia do esteiro da desembocadura, e esa paisaxe quedoume aquí para sempre, pareceume fermosísima. E despois, máis tarde, xa con 26, 27 anos, estaba acabando a carreira, pero eu cursei a carreira pola Universidade a distancia e financiei traballando como asalariado dun taxi. Entón recordo que unha vez estaba na Plaza de España, era como as 12 da noite, xa ceara, e veio un rapaz vestido de militar, un rapaz que estaba facendo unha mili, mas non o camino, eu teria por aí 26, 27, e dixo-me, mire, podría levarme a Noia? Claro, a mí fixan os ollos así, porque os viaxinhos que facías por ali ao mellor costaban, pois non sei, 75 pesetas ou tal, e un viaxe a Noia ao mellor xera naquele entón 2.500 pesetas, iso era como traballar 2 semanas. Entón, viñen traer este rapaz aquí porque lle falecera o avó aquela tarde, e pediu permiso, obviamente, para ir ao velorio do avó, e a única forma que tiña a esa hora da noite era que lle cantase. E viña o hombre compunxido, pero a un tempo vese que era un rapaz conversador. Entón viñen encantado da vida, falando con él, precisamente bordeando todas esas curvas que nos achegan hasta aquí a outros. Cruzamos por Ponte Nafonso e sabedes donde vivía, donde faleceu o seu avó? Na terra de Aguilera de Taramán. Xusto, ben cerquiña, porque o comprobei anos despois, donde era a casa familiar do poeta. Bueno, eu despois estuve moitas veces por aquí descansando algo, viaxaba, estaba días no camping de Ancoradoiro, que realmente xa pertenecía atrás a Muros, na Bouga, que tamén queda por ali cerca, e traía sempre unha bici comigo e saía por aquí todos os días. E teño subido aí arriba ao Tremuzo, sempre accidentadamente, porque a primeira vez empezou a chover unha mañán, cando saio de volta para o campo, empezou a chover repentinamente, o asfalto estaba quente, a temperatura, e a auga fixo unha amalgama esvaradiza, e peguei un sopapo tremendo, caí en unhas teixeiras, cheguei feito un San Benito ao camping. E outra vez, arriba de todo, pero esta vez entrei por aquí, non polo lado da Ló, e pinchei xusto cando cheguei arriba, e non levaba ferramentas para reparar a bicicleta, e tuve que pedirle non lle pedín, brindouse moi amablemente, había un matrimonio ali xantando xa, ali nunhas mesiñas, e conteille a situación, dixenlle onde podía encontrar un taller para reparalo, e dixen, home, pero queda xe a 4 ou 5 kilómetros, mira, teño un cuñado que ten un taller de coches, pero pido eu, levo teu no meu coche, montamos a bicicleta nel, e levo hasta ali e reparamos a bicicleta. E así foi. Que quero con isto dicir? Que respecto deste recuncho do país, teño uns recordos moi entrañados, que non se me escapan, e mencionaba antes Miguel Anxo, un dos meus traballos, Querida Paula, que é unha noveliña curta, así estruturada, como se fora xénero epistolar, pequenas cartas, e hai unha pasaxe que precisamente
tamén está construída sobre a praia da Vieira, que tamén está aquí ben cerca, e mesmo o castro, como se chama? O castro... Exactamente. Quer dizer que quedoume tan apegado desde a adolescencia esta paisaxe que sempre que podo incorpora nos meus traballos, sexan do tipo que sexan. Entón, diredes vos, bueno, todo isto que nos contas a que ven, porque ti veñetes para falar dun libro que se chama Os Cómodos da Vida, pero que o libro fala deso. O libro fala deso e de moitas outras cousas. O libro é, lóxicamente, podía non ser, porque hai diarios nos que o protagonista non ten nada que ver co narrador, ou, dito, non ten nada que ver co autor, e no meu caso é abertamente un traballo autobiográfico. Os traballos autobiográficos non sempre teñen boa prensa, seguro que teredes lido opinións para todos os gustos, pero pareceme que era Virginia Woolf que dicía que realmente só o que era autobiográfico era a verdadeira literatura. Evidentemente exageraba, porque non creo que sexa así, pero eu sí que lle concedo especial importancia ao que un vai soltando das propias vivencias, non porque as sufriras ti, sino pensando en que vai haber moita xente que se identifique con algunhas delas. E, polo tanto, claro, como isto se escribiu en tempos de pandemia, daba tempo para falar de todo. E aí no libro, pois claro, ides a encontrar pasaxes da infancia, que diz que é esa patria do home, ides a encontrar viaxes gozosas, algún parrafiño de agora Miguel Anxo, viaxes feitas de vagar, sin presa. Tamén está a lembranza dos fillos de cando eran pequenos e a lembranza moito máis actualizada dos que son fillos dúas veces, é dicir, dos netos, aparece unha e outra vez. Ata confeso que aparece tamén algún amor que transitou pola vida deixándoa como deixan os carros cando van moi cargados de toxo por unha corredoira, non? Aplastan as silveiras todas, non? Bueno, pois hai amores que pasan pola vida e van deixando ese efecto de recir retrizado. E tamén é o libro, eu creo que incluso por encima de calquer outro aspecto, un canto ás amistades, as amistades que están sempre a facer aí do drama da vida un canto para a eternidade, non? Avilés de Taramancos ten uns versos nun dos poemarios, creo que xa dos últimos, que di: sentiras a terra sobre o corpo nou, fresca de semear, sentir a rella abrir o sulco e ver a sementeira desde o fondo do amor. A eternidade só así tería a dimensión perfecta. E isto viño ao conto da eternidade que a veces procuran as amistades, non? É dicir, de facerche ver que, bueno, que pasamos por aquí efímeramente, que hai moitas cousas que nos destrozan, que nos rompen, pero tamén hai unha oportunidade de ser sempre constructivo, de deixar algo positivo, do que os teus seres queridos se lembren, e en definitiva, bueno, pues, barallando a idea de que vale a pena saltar os cómodos da vida, vale a pena vivila e vale a pena contala. E, para non liarvos máis, esta mañá, cando abrí unha axenda, dime conta de que tal día como hoxe fai 10 anos que morreu meu pai. Entón, meu pai non lía moito, entre outras cousas porque tamén xa había pouco e ademais nin moito tempo tuvera na súa existencia para aprender a ler, pero sí que lle encantaba que lle lera. Entón, co vosso permiso, e xa con isto termino, ainda que vos logo podedes comentar o que vos pareza,
escribindo no día que se corresponde, o día de San Xosé. Eu son Xosé Antonio, porque meus avós, un era Xosé e outro Antonio, e antes era o que se ponía, o nome dos avós. Bueno, pois falando do 19 de marzo, despois dunha introducción que se escapa un pouco do tema de papá, escribo: agora miro unha fotografía del, refirma papá, en branco e negro, enmarcada con moldura de caoba satinado. Papá debe de estar arredor dos seus 50 anos, calvo e con nariz afiado, como o meu. Sorríe tímidamente, igual que o seu fillo. Está celebrando o convite que a empresa lles fixo aos empregados que acadaron os 25 anos en Boucher à la boîte. Recollo a veces expresións do francés, porque eles tueron moitos anos aquí. Quer dicir, enrolados na empresa, 25 anos. A súa dereita aparece Monsieur Chechén, un dos capataces, e a súa esquerda sentan Moustache, Hubert e Catalá, o canteiro portugués. Como papá tiñalle posto alcumes a todos eles, antes falaba o seu, desa súa afición. Estes son pola orden en que os identifiquei: o Malahostia, Mostazas, o Cabalo de Marelle e o Fariñento. Todos levan gravata ben anoada, salvo o alxeriano Moustache, que viste unha camisa de cadros grandes, abrochada ata o último botón. O Faco de Marelle, pese a terlle posto papá un alcume tan brutallán, é sen dúbida o máis elegante. Por enriba do xersei de pico viste unha estilosa americana de pano. O seu topete de pelo sedoso achégalle un parecido con Gilbert Bécaud. Imagino que eran os mellores anos da vida de meu pai. Gozaba de saúde, gustáballe o seu traballo de albanel, estaba ben pagado, e o patrón, por ser Monsieur Van der Ladre, serio e cumpridor no seu, tiña-o en moita estima e consideración. Lembro que, sendo eu neno e adolescente, papá pasaba boa parte do mes de vacacións traballando na casa e os seus arredores. Madrugaba a diario, como a calquer outro día laborable. Víase que facía con entusiasmo todo aquilo que tiña programado para a xornada. Un anaco de volado, outro do chan empedrado, a xanela do baño. Eu quería participar en todo canto el facía. Desexaba erguer a canda el, axudarlle e compartir a súa actitude entusiasta. Insistíalle en que me despertara tan cedo como el erguía. De noite, mentres ceábamos, papá asentía coa cabeza, pero nunca obraba en consecuencia e deixábame na cama ata que eu erguía por vontade propia. E o certo é que eu procuraba despertar cedo como a él, pero cando abría os ollos e a tímida luz do sol atravesaba as cortinas floridas do meu cuarto, xa se escoitaban o serrón ou os martelazos de papá no baixo da casa. Daquela, daba un chimpo na cama, algo desencantado por non terme sacudido das abas á mesma hora que papá, pero tamén contaxiado da actividade frenética que ele era capaz de despregar. Bueno, pois pareceu-me oportuno facer esta pequena homenaxe ao meu pai, porque, insisto, non lia moito. Ainda que os que el tuvo ocasión de ler, dos que eu escribí, sí que os leo. Iba tan amodiño que, ao mellor, non acababa a páxina, pero quería un boli e poñíalles unhas flechillas ao lado de onde quedara, e ao día seguinte volvía a retomar. Bueno, pois nada, con esta paciencia vosa, eu quedo-vos moi agradecido, e se queredes comentar algo ao respecto será un placer. Non imos algo moi fora de hora. Moi ben. A mí sí que me gustaría saber un pouco de onde xurde a necesidade de publicar ou xerar este contido, é dicir, como no, que non quedara para ti,
como que escribir un diario que non quedara para ti sino publicarlo. Bueno, pois sí, ten unha explicación sinxela, ademais. Eu fui sempre un neno moi introvertido, Vale. moi tímido. Ainda que agora parece que non o son tanto, sí que o son. O que pasa que, home, cos anos algo aprende a manexar tamén as emocións, o nerviosismo e tal. Entón, colles ferramentas para desenvolverte e que non dar moito canto, non? Pero como era tan introvertido, pois a maneira así como máis práctica que encontraba para entreterme e para desafogarme de alguma maneira era contar as cousas para mí, e non as libretiñas. Fíxeno desde os 12-13 anos. Conservo prácticamente todos esos diarios, diarios que hasta que tuve xa unha idade avanzada de 17-28 anos están en castelán, porque eu que nací na aldea, que falei toda a vida galego, fui educado en castelán, e polo tanto non tive asignatura de galego, non me enseñaron a escribir en galego e obviamente aprendí a base de lecturas e de ir comprando gramáticas, etc. Entón, eses diarios que eu escribín, gardeiros, e cando xa tiña unha idade, xa cerca de 50 anos, empecé a pensar se non me podrían servir de ferramenta para construir, pois algo un poquinho máis articulado, introducindo, por suposto, elementos novos, non necesariamente autobiográficos, e de feito funcionou, porque a novela que mencionaba Miguel Anxo, Reválida de Sexto, que tuvo unha primeira autoedición, é dicir, que financiei, pero que se editaron 500 exemplares, que se reimprimiu noutros 500 e se vendiu, que despois reeditou a editorial Embora e creo que ainda ten percorrido e ainda vai a seguirse lendo, porque recolle precisamente a historia dun rapaz adolescente que estudia o bacharelato en un internado porque os pais, como case todos os pais dos nenos que estudiaron comigo, eran emigrantes ou tiñan o pai na marina mercante, que tamén era moi habitual. Bueno, entón tiñan os medios económicos que permitían pagar o seu internado e era o único sitio onde se podía sacar o bacharelato porque os institutos públicos viñeron ainda un pouquiño despois. Vale? Entón, daí veu a miña afición por estruturar algúns dos traballos en forma de diario. Este é o segundo. Dicía ben Miguel Anxo, home, que a mellor non é o último, porque me sinto moi cómodo. É moi cómodo, non? Porque ao mellor non tens que esforzarte en estruturar, porque eu estaba pensando agora na novela de Rosa Suárez, o meu lugar, a miña vida noutro lugar, que ten unha estrutura distinta, que mentre salía, dicía eu para mí, a de voltas que tuvo que dar para que todo caga aquí, ou a sincronía temporal, para non meter a pata tal. Entón, bueno, é admirable sempre construir cousas así tamén arteiradas. Isto tamén, no fondo, tamén ten a súa estrutura e tamén, a ver, tamén vai de menos a máis, a medida que avanzas na lectura, todo vai cobrando un certo sentido e tal, pero, bueno, para a lectura é probablemente máis áxil, máis cómodo. E eu sinto-me ben, a verdade que me sinto É que falábamos antes, Amanda, máis eu, verdad, Amanda? De como, porque se parece un pouco como o regalo que nos dan na historia moitos autores para contarnos a historia dese momento e a coñezamos moitas veces diarios, tamén aquí eu creo que en Galicia se levou máis a poesía, non? Ao final, a poesía sí que conta moito da realidade, e do outro día discutíamos ali, por que é importante a figura de Nicolás aquí, cos poemas que fai, que igual a nivel de literatura non son moi tal, porque conta realmente como era Outes nese momento, e non conta a idea de Outes dende esa idea romántica de Outes, non? De cando alguén migra só se acorda das cousas boas, non? E fai esa... Falamos disso, falamos con Amanda de todos os poemas que se perden, non? Porque ela vende familia de poetas, así, e contaba, pois que hai un montón de poemas que non se publican, por eso me parece de moito valor publicalo, porque isto xe teñen un valor que podamos conectar ca historia, que nos sintamos identificados, a máis os anos son anos moi concretos, entón te identificas con certas vivencias, mesmo narras un pouco que son eses 2 anos, non? Que foi tamén todo ese posterior. No fondo, na medida en que abordo
volvo un pouco para atrás á Sí. infancia, home, rescato unha sociedade dun tempo moi concreto, moi dura, ainda que tamén, bueno, o ser humano é moi indulxente, por sorte. Entón, bueno, pois eu tendo a idealizar, para non rabuñarme, tendo a idealizar situacións vividas que obvios foron ben fodidas, pero que o que fago é rescatar o aspecto que de positivo lle vexo. Eu son, ainda que teño un carito este así como de aburrido e tal, non, eu son unha persona tremendamente positiva, tremendamente positiva. Eu teño, vou facer 68 anos, sigo traballando, teño un montón de problemas, pero cada día que escurro a persiana e vexo a luz e digo, hostia, pues estou aquí. E con esa actitud saio da casa. E cando escribo, pois tamén. Ao mellor conto unha cousa que ten o seu de dramatismo, pero métole elementos de humor, porque é un pouco a actitud vital que entendo debemos de manter, que non vai haber ninguén a rescatarnos de nada se nós mesmos non facemos o necesario para sobrevivir, para sair adiante. Creo que metes ternura e amor así con letras grandes, porque tamén na maneira en que falas, non? Cando lín o libro, non poden deixar de emocionarme, vieron unhas lágrimas aos ollos, e agora pasábame un pouco cando estabas contando estas historias de teu pai, e mesmo da paisaxe. Dixen, Dios mío, que fala como escribe, como escribe como fala. É unha maneira de mirar as cousas. Por se hai quen non lle guste ese tipo de tono narrativo, ollo porque tamén hai cousas hilarantes, é dicir, métome aí a contar auténticas borrabasadas que, claro, se non se é capaz de velas ou de lelas con unha visión infantil, pois probablemente non teñan sentido. Pero é que eu observo moitos os netos. Entón, eu digo sempre que os nenos simplifican absolutamente todo. Os nenos son os máis grandes filósofos. Todo o que ti ves complicado, contra un neno, e ele dache unha solución de neno. Pero se reflexionas, diste, me cago en la mar, por mira, se mira como do neno, isto solucionaría. Entón, eu logo deixo-me influir, e conto aí, e teño expresións que realmente rescato as dos meus netos. Habrá que ter dos netos que son moi ocorrentes, tamén hai que decirlo, pero eu aproveito deles, é dicir, collo as expresións deles, igual que collo dos fillos tamén, porque falan xa distinto. E dos meus sobrinhos, xa non chego nada, pero o que contaba antes, nenos que naceron escoitando 3 linguas, francés na escola, e na casa, galego a súa nai, a irmán, e castelán a seu pai, granaíno, ademais. Entón, o acento deses nenos e as expresións son a hostia. Eu intento falar con eles francés para que non me esqueza. E sabes, o meu sobrinho, cando era máis pequeno, dicía a súa nai, mamá, o tío fala como os do telediario. Claro. Por qué? Porque eu trataba de expresarme coa suposta corrección da gramática que estudiara. E eles teñen un argot como teñen agora todos os adolescentes, todos os nenos. Entón, dicías, o tío fala como os do telediario, que dicir, pesado este home. Bueno, o sea, permitides primeiro unha nova provocación tamén ao editor e a ti mesmo, que dis que eres tímido, esa é a portada do libro. Sí. Non foi chamaste atención. Non foi decisión miña, é unha broma. E despois, si que quería o fío do que falabades, non nin aí no libro, para despois, vendo que falas desde o ano 20, creo que dixeches, tamén o mellor unha pequena reflexión da importancia que tuvo a pandemia neste tipo de obras, non? De saíren a luz diarios. Sí, a ver, eu creo que primeiro tes máis tempo para a reflexión, estás máis sensibilizado, porque, oye, cando llevemos as orellas á morte, ainda que sea como hipótesis, ainda que ti non estés padecendo nese momento, cando lleve as orellas, como que acelera o proceso de reflexión de que vai pasar e iso sensibilízate. Para ben e para mal, méteseme ben no corpo, pero ao tempo tamén te predispón para aproveitar
moito máis a fondo as pequenas cousiñas que realmente, como digo, son o único panteísmo que a mí me vale como religión. O de valorar todas as pequenas cousas, os xestos dos amigos, da familia, a observación da paisaxe, todo. O chupito que tomas a modo, o café da mañá, todo iso realmente é o que nos deixa pasar por aquí, bueno, de causa negra. A necesidade de deixar constancia, non? Que isto, a mí acordo sempre o libro este de Saramago de ensaios sobre a cegueira, que hai unhas escenas lembrades cando a xente chega a casa do escritor, que é o propio Saramago, non? Que se mete na novela, e lle di, estou escribindo isto para que se saiba no futuro, non? Para que se coñeza, non recordo exactamente como di, non? Pero está aí concordo plenamente como cronista, non? Como todos quixemos ser un pouco cronistas do noso tempo, non? Na pandemia. Tú que diste polo medo seguramente, non? Por estar ante o cómoro da vida, non? Realmente estás creando a propia morte, non? A experiencia da morte. Sí, ao final o de Cómaros xa se falou aquí dele, non? Pero ten certamente un sentido figurado, metafórico e tal, pero é certo que a palabra Cómaros, se vos poñedes a notala cada vez que aparece un montón de veces. Sí, porque eu son dunha terra un pouco como aquí, algo escalonada, a base de socalcos, as leiras non son moi grandes, ali un minifundio, e claro, a medida que se van traballando as leiras, ao seren pequenas, que é o que fai o trator e a grada e todo iso, arrastrando a terra para a parte baixa, e vais acumulando na parte baixa, na parte inferior, hasta facer un muriño, un ribazo respecto da que está en plano inferior. Na miña comarca, esos son os cómaros. Entón, eu digo que a vida tamén hai que andar saltando cómaros. E tamén teño dito que o que non teño moi claro, se hai un momento na vida en que, en vez de saltar cómaros para arriba, hai que ter a humildade suficiente para decir, ui, vou empezar a soltalos cada baixo, porque vou chegar ao río. E, en definitiva, no río acaba todas as cousas boas, abas todas as malas, que me leve para o mar, oye, que tampouco é unha mala viaxe. É dicir, trato de filosofar tamén con eso. Sobre a foto da portada. Iso foi unha decisión do editor. Nesta colección que se chama colección Baldai, pois porque eu coido que os escritores e as escritoras pois xa non teñen en xeral moita visibilidade e moita identidade visual, digamos así, neste país. Entón, por iso aquí imos esta colección na medida posible, e ahora hai outros dous títulos próximos que tamén levan a portada a moi bons retratos. Tamén se la estela das túas conversas con Beiras e con Carvalho Calero, que tamén tienes na portada a cara, non? Sí. Como que inconscientemente, non sei. Non, iso, claro, está publicado por Sotelo Blanco nas primeiras edicións. Foi unha proposta que lle fixen a Sotelo Blanco naquele momento. Xa tiña esa tecla. Claro. Por certa foto, non é unha foto de estudio, de Isabel Pichel, é conocida de Rosa, coincidimos o tempo nuns cursos, unhas clases de oratoria en Santiago, ela traballa na Radio Galega, somos moi bons amigos, isto debe ter, non sei, a mellor 5 anos, a foto xa, un día que fomos a Illa de Arousa, que eu, por certo, non fora ainda nunca desde que fixeron a ponte, convidoume, estamos ali, e a volta, que por certo tomáramos 2 cervezas, porque normalmente non sorrío tanto. Estábamos ali na terraza ao lado da praia, e colleu, e fixo un selfie, pero despois, e mandoume, claro, Esa foto é fantástica. Pois Pois é que era do estudio, non? É que eu, Ibas a preguntar se tiñades un fotógrafo. en canto ven a foto, dixen, esta foto vai para a portada. Sí, porque ten unha nitidez tremenda, e además, eso, eu accedín porque dixo, coño, estou sorrindo, pon hostia, pois... Además, temos que esa No, positiva de cada e tes un aspecto así moi juvenil, E o curioso fantástica. é que bastante xente, bastantes persoas, pois teñenme comentado
o tema da foto. Tamén Que sabes lles gusta o libro tamén pola foto, non? Que polas guardas azuis, non? E tal, o sea, curiosamente, A ver, ti, perdón, que... No, supoño, Dice moitas veces, a ver, evidentemente o que contén o contido é o fundamental, pero é certo que un libro pode ser máis ou menos atractivo para botarlle a man a quedar, non? Sí. En función do tamaño, Claro. o número de páxinas, a portada, a calidad do papel, todo. E agora pasamos a outro nivel, que agora a xente xoga en merca, eu traio un montón deses, dos libros que teñen debuxos polos laterais. Ah, sí, Se non, o sea, da igual a historia esa, debuxos polos laterais. Sí. É que estamos no momento da imaxe. Non, ia dicir simplemente que tamén, se vedes tamén na imaxe, que hai unha portada moi bonita dun moi bon libro, que a mí me gusta moito como tamén como teatrista, que é Anxo Sumai, Anxos de Garda, que é o libro que fixera, que é un librón, e sai tamén era na portada. E tamén parece moito máis nova do que era xa daquela. Si, está publicado, non sei se estaba na nosa terra, incluso, nunha destas editorias. Que non se caracterizaban por unha edición así moi bonita en portadas. En forma de diarios, tamén coa data. Sí, son diarios, son como tipo blog, todas de blog. Un antecedente. Sí, temos despois que en Galaxia, que se chama Melodía de Susá, pero a mí encanta esa como escriba. Eu teño Sí, Anxo Sumai. presentaron unha vez A mí tamén. na Feira do Libro de Carballo unha das obras, pero non me acordo cal era. Anxo Sumai. Sí, os Anxos de Garda ten tamén unha portada así moi provocadora, porque ela sentada tamén así, unha postura como extendida, ríndose, moi chulo esa portada. Por exemplo, na colección Poesía de Edicións Espiral Maior, a partir do número 300, todas as obras levan na portada un retrato das autoras ou dos autores, non? Precisamente para crear unha galería de retratos que se visualice, que se identifique da personalidade do autor, que tamén se manifesta a través do retrato. Carlos Carracedo. Carlos Carracedo, que ten un libro que tes aí. Encántame a foto, encántame... Carlos Carracedo, que vin que está un libro por aí, ademais. É un rapaz moi novo. Que tes un libro recente. Ten un libro dos outros. E vai tamén ter. Como se chama? A miña vida no teu lugar. Pero se estou non Carballo, estou aquela red. Claro, sí. Íbamos comentar... Non o teño, non, pero vou traer, sí. Íbamos comentar unha cousa sobre a estrutura. Hai moitas pasaxes, moitos parágrafos nos que se mencionan fotos. Entón, pode en principio desconcertar de que foto me fala. Porque construín unha boa parte a partir das notas dos comentarios que eu fago puntualmente no meu perfil de Facebook. Entón, claro, o comentario vai sempre precedido dunha fotografía. Para aqueles que sexan máis obsesivos co ese tema da foto, se entran no meu perfil e teclean as primeiras palabras do párrafo, o máis seguro é que lles apareza o enlace para ir ao comentario donde está a foto en cuestión. Na primeira fase, ti mesmo me comentaras se poñemos fotos, e eu dixe, non. Non foi unha idea. A literatura non leva fotografías. Se unha novela non leva fotografías. Os diarios non levan fotografías. Porque xa se defende o texto por si mesmo. Home, eu acho que Ainda que o autor non ten un sentimento distinto, pero foi un acerto. Cambia a historia, porque non nos defende por si mesmo. E Muchísima entra forza. nos lectores, por si mesmo, coa forza que ten a palabra. Non a foto. Para na as fotos teñen outro objetivo, se queres Claro, de algo concreto, máis Claro, tipo investigación. encheme moitísimos diarios de Iñaki Uriarte, de Pines de Calabazo, e non tirou os tres. Non son moi bons, pero eu leo moito. Tens que ler os de Rafael Chirpes, que están Tamén, en varios tomos. Vi varias cousas tamén. Pois tamén moito xénero do diario, verdad? A mí tamén.
cultivo na intimidade, como decía. Bueno, unha vez na pandemia precisamente publicaron no Facebook tamén entradas así sobre, máis ou menos como artigos. Sí, é unha cosa curiosa, non? Como todos temos unha necesidade de entre quedaron poñer un grande área en plan, que sei facer eu, que podo aportar eu? E tamén, pois, a joder memoria, non sei. Foi un curso tamén así como exhibicionista, vanidosa tamén a veces. Bueno, a ver, eu creo que toda a xente que escribimos, a ver, temos tamén un elemento de vanidade. O importante é que eso non, esa apetencia que non te condicione, o sea, hai que sustraerse a ela. Pero, indudablemente, non me gusta moito ver o careto, pero logo un escribe e un conta pensando en, coño, que a mellor alguén se emociona, que alguén lle transmite algo, ostras, pois mira que non reflexiona. Falaba de antes de Virginia Woolf. A función da literatura é esa. Dándolle a volta ou non, o que dixo Virginia Woolf tamén, claro, efectivamente é ficción, o sea, non é verdade tampouco que contas, porque seleccionas, modificas, entón non deixa de ser unha obra de ficción literaria. Sí, efectivamente. O que está claro que é unha, eu como lector, é unha proxección da súa personalidade. Está sempre aí o autobiográfico, a reflexión sobre o inmediato. Tamén se fala dos abogados, non sempre para ben. Antonio é un excelente abogado, hai que dicir. Tamén veño aquí a Noio, e máis alto. No xulgado de Noia, recórdome sempre o ruido que faz ao pisar, porque ainda son os chans de madeira, entón a mí recórdome o sobrado da casa do meu avó. Cada vez que entro aí, parece que entro no sobrado da casa do meu avó. Incluso a sala de vistas, que é estreitiña, parece que nos imos sentar ali alrededor de unha mesa camilla a tomar un café con pastas, porque realmente é así, é unha sala tan pequeniña que a proximidade do xoé, do secretario, o abogado contrario, e se hai dos testigos, é como se estamos aquí tomando un café. Eu, claro, viaxei por todo Galicia, conocín Galicia fundamentalmente por razóns laborais, por todos os partidos judiciais, e claro, sempre aproveitaba sair con máis tempo, por si me quedaba un anaquiño libre para ver algo, parar a facer fotografías, e eso notase. Digamos que adquiros un hábito de examen, de apreciación, bueno, un poquinho máis acentuado que outra xente que vai un pouco máis arrombando para diante, non? Pois ao final foi un acto ben chulo para mí. Foi un acto ben, non? Son dos que máis aprenden. Unha foto colectiva. Sí, podemos facer unha foto Sí, todos. estupendo, sí. Lucía, Sí, facemos... Que fondo poñemos? O que nos diga aí, donde queres que sea? Onde que irades vos? Que fondo poñemos? Pois... non sei que decisión. Eso é como mirar. E todo lo que esta luz que vai de Sí. A Matita, vente para cá. a ver se non teño un WhatsApp, se queres que faça a cámara de centro, a mí me fai Vamos a sacar unha foto, xa que estivemos pouquinhos, pero ver a venir. Tutto il mio amore io ti darò e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Tutto il mio amore io ti darò e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Amore, io ti amo a te, ti voglio bene
mio amore io ti darò, e la mia vita per te sarà. Se tu lontano ti vai sarò uno infelice in verità. Se tu lontano ti vai sarò